Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela. Saúdovos como sempre Ramón González, con Matías Nicieza no control de audio. Temos a Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e a Manuel Gil a gravar este programa para que poidades tamén verla na canal de YouTube do Pescado Rubén. Bueno, o último programa desta tempada de Xogo Bonito, bueno, un programa que podemos facer a verdad con bon sabor de boca. Non puido ser o título de Copa de España para as rapazas do Pescado Rubén Burela, pero conseguiron un brillante subcampeonato despois de meterse na final. Tamén imos contar hoxe pois a victoria do Juvenil B na Copa da Liga Galega, disputada además en Vista Alegre, na casa, diante dos afeccionados. E temos tamén para contar outra boa nova, pois que é o pase á final da Copa Deputación da Sociedade Deportiva Burela en fútbol, despois de eliminar ao Fonsagrada. Así que moi boas noticias para este último programa de Xogo Bonito. Como sempre, aínda que sexa o último programa, pois imos contar con convidados de excepción no día de hoxe. Son Ana Romero, boas tardes. Buenas tardes. Porteira do Pescado Rubén Burela. Cristian Fustes, boa tarde. Boas tardes. Adestrador da base do Pescado Rubén. Con eles imos analizar pois as noticias que dábamos na introdución. Imos comezar pois por esa Copa de España de Cádiz. Bueno, pois gran papel do Pescado Rubén, como dicíamos, pois non puideron as discípulas de Julio máis de Lucas levar o título, perderon na final contra o Futsi por 2-4, na cuarta final, hai que recordalo, do Burela Pescado Rubén feminino ao longo da súa historia, pero antes pois foron capaces de desfacerse do Ourense en Vialia en cuartos, foi un 2-0 a prol das laranxas, e en semifinais do Gimber Roldán por un 3-2, pois cando semellaba todo perdido, cando ían perdendo pois a pouco do final do partido, a poucos minutos, por un resultado adverso de 2-0. Imos falar con Ana desa fase final. Bueno, Ana, imagino que deja un pouco tristes, ¿no? No haber podido conseguir el título, pero supongo que con el paso de los días también será mejor, ¿no? Todo. Sí, claro, en el momento, después de todo el esfuerzo que hicimos, pues te quedas un poco con la sensación de vacío, ¿no? De haber perdido una final, con lo que cuesta llegar. Pero bueno, al final te tienes que quedar con las buenas sensaciones. Y yo creo que el equipo trabajó muy duro, estuvimos muy juntas todas y al final no pudo ser, pero bueno, lo disfrutamos. Bueno, ¿qué tal la experiencia de jugar una fase final como esta con los ocho mejores equipos de España según la clasificación? La misma sede, imagino que un bonito ambiente también. Sí, la verdad es que fue increíble. Desde que llegamos en todo momento ya se respira otro ambiente, un ambiente tenso con el que sabes que cualquier enfrentamiento va a ser duro, porque como tú dices son los ocho primeros, a excepción del Cádiz. Pero bueno, todas las jugadoras íbamos con la misión de que podía caerse la copa por el equipo que fuese. Y nosotras pues tuvimos la suerte, por así decirlo, de llegar a la final y vamos, súper, súper contentas. ¿Y crees que, bueno, además bueno, pues de la calidad que hay sobre el parqué, también hubo pues una buena cobertura mediática de la Copa? ¿Crees que puede ayudar un poco a que el fútbol sala femenino y el deporte femenino asomen la cabeza, ya que muchas veces los medios pues olvidan bueno, pues, vuestro talento, vuestra calidad, ¿no? Sí, debería aparecer sobre todo en canales con más audiencia, pero sí se retransmitió los partidos todos, los familiares lo pudieron ver y toda la gente que quiso, que yo creo que fue bastante, y se vio, ¿no? Cada vez se va viendo un poco más la calidad, como tú decías, que ofrece el fútbol sala femenino y que mucha gente desconoce y que sería un placer que apareciera en canales con mucha más audiencia. Bueno, hablando de las eliminatorias ya del torneo, el primer rival fue el Ourense en Vialia, un equipo que conocíais muy bien de Copa Galicia y de Liga. Y se repite un poquito la tónica de los tres enfrentamientos anteriores, mucha igualdad, ¿no? Sí, ellas lo que hicieron fue estar en su pista, defender en su cancha y subir muy bien la presión, apretaban mucho y al final tuvimos la suerte de meter los goles, dejar la portería a cero y eso también nos dio mucha confianza para afrontar el siguiente partido. Aí en ese partido quizá clave la figura de Cilene, ¿no? Marca un gol de falta, bueno, que es decisivo, que abre un poco la lata, como se suele decir. Después, además, en el segundo gol da un pase a Dani extraordinario. Sí, la verdad que la calidad de Silene, o sea, todos sabemos cuál es su nivel y quieras que no, que tenerla como compañera, pues se agradece mucho. En la semifinal, Jimbe Roldán, bueno, como decíamos, parece todo perdido con 0-2 después de un partido muy igualado. Consu marca dos goles y las ponen en ventaja y, bueno, la remontada es de esos partidos que hacen afición también, ¿no? Sí, además yo miraba a mis compañeras y todas teníamos esa ambición de saber que podíamos, que hasta el final, como se ha visto durante toda la liga, podía darse la vuelta al partido y además que teníamos ganas, sabíamos que teníamos que hacer algo más y al final confiamos y lo hicimos. Bueno, demostráis ahí en esa parte final del partido, en los últimos 7 minutos, que remontáis un 0-2 y después en la prórroga un dominio del juego de 5 absoluto, abrumador, ¿no? Porque no solo fueron los goles, sino las ocasiones, la permanente sensación de peligro. Sí, la verdad es que es un arma que tenemos muy bien trabajada, se ha visto durante toda la temporada y, quieras que no, es una ayuda que tenemos y que siempre no, o sea, siempre o en la mayoría de ocasiones nos favorece. ¿Cuál es un poco la clave para jugar también de 5? ¿El movimiento de balón? ¿Ser rápidos en el movimiento de balón? Sí, hay que mover rápido el balón, trabajarlo mucho, porque le dedicamos mucho tiempo a ello también. Y sobre todo también tenemos la suerte de buenas jugadoras, buenas pasadoras, con mucha precisión, que eso también ayuda bastante y, quieras que no, pues la balanza cae a nuestro favor. Voulle preguntar a Cristian tamén por eso, un adestrador de base, un pouquiño como veo o xogo de cinco como recurso, un pouco como se traballa ese recurso do xogo de cinco. A ver, nosotros na base prácticamente non, xa che digo, nos entrenamientos, de feito, hasta cadetes no traballamos. En cadetes traballamos un pouco, en juvenil sí, pero casi todo enfocado a traballar a defensa, para saber defender sobre todo. Pero bueno, é o que dice Ana, se si tes calidad por teu xogador é moito máis fácil. Que circule rápido o balón, a defensa nunca vai estar ben posicionada e vas ter ocasión de gol. Recurso que cada vez se utiliza máis, non? Antes quizá era solo simplemente en resultados moi adversos, ahora hai equipos que utilizan incluso, bueno, pues, É unha táctica que evolucionou, claro, moitos equipos aproveitana, está claro que se lle sacan rendimiento van tirar dela. É un recurso como outro calquera do fútbol sala, ahora mismo. Bueno, Ana, en la final, partido mucho desgaste, que ya enseguida os colocasteis los dos equipos con muchas faltas, ¿no? Ya se percibe la tensión, lo que estaba en juego. Sí, en la primera parte, en el minuto creo que fue 10 o así, ya llevamos cinco faltas los dos equipos. Y sí, la verdad es que mucha intensidad, mucha tensión, es una final, ¿sabes? Cualquier detalle al final te va desencadenando un poco el partido. Y no tuvimos toda la suerte del mundo, pero bueno, estamos contentas, como te decía antes, mirando ahora tranquilamente, después de un día o dos. Y nada, me quedo con que el equipo se dejó todo, ¿sabes? Cuando acabó el partido estábamos pues un poco con la sensación de vacío, pero a la vez de decir: "No puedo más, lo he dado todo en la cancha", que al final, y disfrutar, sobre todo disfrutar. Más difícil en esos casos cuando vas por detrás con tres partidos en las espaldas, ¿no? En la mochila, en un fin de semana, es difícil remontar. Sí, sobre todo tres rivales muy duros, que no son tres partidos seguidos con Como te decía, rivales de mucha calidad, mucha intensidad, sabes que si pierdes te vas a casa y esa tensión también aparece en el cansancio, en la acumulación de minutos, pero bueno, no hay excusas. Al final, una final se tiene que jugar, darlo todo y la suerte se decantó por su lado. Más el fútbol que suele hacer pagar los errores, ¿no? En este caso, cualquier error vuestro en despejes, en colocación, enseguida casi se traducía en un gol, ¿no? Sí, bueno, es un equipo con mucha calidad individualmente y no se puede fallar. Pero bueno. Bueno, temporada que hablábamos de la Copa de España, que puede ser un escaparate, ¿no? Para el deporte femenino. También lo ha sido la Liga, ¿no? Una temporada histórica, no sé si histórica, a lo mejor es un adjetivo muy, muy ambicioso, pero desde luego no se suele ver una liga como esta con cuatro equipos ahí en la última jornada, ¿no? Sí, en eso también se va viendo que el fútbol sala femenino va evolucionando. Años atrás hemos visto que solo dos equipos, como mucho tres, eran los punteros. Ahora, hasta el final, hasta la última jornada, no se supo quién iba a ganar la liga, no se supo las cuatro primeras posiciones, luego el puesto de la copa también al final, va a ver quién entraba y en esta copa todos los rivales eran fuertes, por eso te digo que es un propósito, ¿no?, para que siga avanzando el fútbol sala femenino y sí, como tú decías, una liga que da gusto ahí estar con la ambición de venga, que sigo luchando hasta el final. Bueno, temporada que no se pudo conseguir ningún título, pero se estuvo cerca en todas las competiciones. En la liga hasta el último día, se resuelve la última jornada a favor del Roldán, subcampeones de la Copa Galicia y subcampeones de la Copa de España. ¿Qué nota le pones un poco a la temporada del equipo? Pues yo creo que ha sido una temporada con muchos altibajos, en la que ha habido situaciones muy difíciles, pero que al final hemos sabido gestionarlas bien y hemos acabado muy bien, con las sensaciones muy buenas, todas las compañeras unidas, juntas, y creo que me quedaría con una nota muy alta. Da esa sensación, ¿no? Que quizás si fuera la competición un poco más larga el equipo iría mejorando con. Sí, yo creo que sí, porque al final se veía, sobre todo el último mes, una sensación diferente entre todas las jugadoras, que sabíamos que podíamos hacer algo y, ¿sabes? Éramos un verdadero equipo, de verdad. Bueno, y a nivel personal, para terminar, ¿qué tal esa segunda temporada en Burela? Pues estoy muy contenta, he evolucionado mucho y creo que muy bien, que he aprovechado bastante el tiempo, he entrenado duro y también me he dejado aconsejar, ¿no? La gente que tengo al lado, que no es imprescindible nombrarlo, que son grandes profesionales, tanto cuerpo técnico como jugadoras, y al final, quieras que no, jugar, estar rodeado de los grandes, vas creciendo poco a poco. Además, confianza absoluta de Julio y de Lucas en las dos porteras, ¿no? Primera parte para Ana, segunda para Josi. Sí, y eso también se agradece mucho. Y eso, pues estoy agradecida. Bueno, Ana, pues enhorabuena por esta temporada, por ese subcampeonato de Copa, por el buen papel que hicisteis. Muchas gracias por venir a Juego Bonito. Gracias a vosotros. Bueno, despois de falar con Ana dese partido bueno, desa participación, perdón, do Pescados Rubén Burela Fútbol Sala Femenino na Copa de España, imos falar agora da canteira, imos falar con Cristian Fustes, pois desas dúas fases finais que xugou tamén, que xogaron os equipos da canteira esta pasada fin de semana. O Cadete A xugou en Lugo a fase final da Copa Galega, meteuse tamén na final, aínda que non houbo sorte pois nos penaltis. O Cadete A gañou ao equipo anfitrión, ao Lugo Sala, por 4-2 nas semifinais. No partido decisivo, na final, empatou a 3 co Parrulo e, bueno, pois, como dicíamos, nos penaltis escapouse ese título, pero meritorio. Papel dos rapaces do cadete A. O xuvenil B sí que levantou o trofeo, proclamouse campeón, ademais, como dicíamos, na casa, ante os aficionados en Vista Alegre. Nas semifinais, pois, o cadro burelés deu boa conta do Red Blue 5 Coruña, 3-5, e na final, pois, o cadro burelao, pois, desfíxose do Begonte por 2-5. E imagino que, Cristian, que, pois, que tanto un como outro, como tanto como o cadete como o xuvenil B, pois deixanvos moi, moi satisfeitos do papel, non? No, deixan, bueno, estes dous equipos e máis tamén a temporada de que non temos que olvidarnos do xuvenil A, que por segundo ano consecutivo conseguiu o título de Liga de División de Honor. Queres que non, pois unha temporada histórica para as categorías base, xugáronse varias finales dos campeonatos galegos, conseguíronse varios campeonatos galegos tamén nas finais e tamén, bueno, lóxicamente, algún subcampeonato como o do cadete este fin de semana. Os penaltis é unha lotería, fomos superiores no partido, a falta de 30 segundos nun rebote con portero e xugador, eles, pois, metéronos, e bueno, chegamos bastante xustos á prórroga. A verdade é que os chavais xa estaban cansados de pola mañá e máis do partido, que son tamén dos partidos exigentes. Na prórroga xa casi non houve nin ocasións nin nada, e bueno, nos penaltis xa che unha lotería. Fallamos o terceiro, e bueno, quedámonos con un pouquiño un sabor agridulce, pero bueno, despois compensámoslo co título do Xuvenil B, que a verdad que foi espectacular xogar na casa, ca xente que había no pabellón, a organización que foi perfecta, dito por todos os equipos que viñeron, e bueno, creeron desde o principio, apostaron que querían ir pola Copa e a verdade que fixeron dous partidos auténticos, completos en todo, intensos, vaciáronse. De feito, na final, varios cambios que tuvemos que facer que eran, tiñan os gemelos subidos, que non podían máis. E supoño tamén a acumulación notas, non dous partidos. Claro, a ver, a ver, tuveron unha suerte, bueno, entre comillas, de que as semifinais foron o sábado, e que es que non tuveron para descansar un pouco máis. O cadete xugou pola mañá a 1:15 da tarde, ás 6:30 xa estaba xugando a final outra vez. Queres que non, pois, non dá moito tempo a recuperar. O xuvenil xugou o sábado pola tarde, ás 6 da tarde, e volveu a xogar o domingo. Non é excusa, pero bueno, todo influye, a verdad, porque son partidos intensos de Liga Gallega, exigentes, e ao final os chavales acumulan moitos minutos e desgaste. Estamos xa a finales, xa estamos a mediados de junio, moita temporada que levamos encima. Faise larga tamén. Faise moi larga porque estes equipos levan traballando desde o 16 de agosto. Entonces tú mira todo o que levamos aí. Sí, moitos partidos e moitos quilómetros seguramente tamén Moitos. nas pernas. Bueno, falame un pouquiño, falábasme xa un pouquiño resumidamente do papel do cadete A. Bueno, ganadeslle 4-2 ao Lugo Sala, o equipo anfitrión, que bueno, que sempre é un hándicap, non? E despois, bueno, pues, como dis, final moi igualada, incluso a favor vos en canto a ocasións, non? En canto a dominio de xogo. Sí, de feito fomos sempre por diante no marcador. Sabes? A verdade é que son os dous mellores equipos de futsal de Galicia, digo así de claro, o Parrulo e Burela Futsal, de feito son os dous que quedaron arriba, tanto en Liga como, bueno, o Parrulo ao final en Liga cometeu un pequeno traspiés no último partido, pero bueno, é un equipazo. A nosotros en Liga ganou nos os dous partidos. Tiñamos bastantes ganas e de feito os chavales, bueno, xa che vaciáronse. Tuvemos a mala suerte que nun rebote ali faltando 30 segundos, pois, oi, eso tamén forma parte do xogo, empatáronos, é o que che dicía antes, a lotería dos penaltis, pois un día sonríeche e outro día, pois, tes a mala suerte de que perdes. Pero bueno, xa chegou este grupo, a verdade é que se vaciou toda a temporada, viñan de competir en infantiles, que queiras que non, Ligas Gallega, vemos os resultados de fai 2 anos, quedou abaixo, este ano estuvo sempre arriba, disputou as dúas finales dos campeonatos galegos, quedou campeón no Grupo Norte, que máis non se pode pedir, ao contrario, felicitarlos e, bueno, e darlles as gracias porque viñan a entrenar sempre, sabes, con ganas, e non é que viñan aos entrenos pasear, ao contrario, viñan a entrenar. Mas sempre é unha cadete, sempre é unha categoría peculiar, non? Polo cambio físico quizá que Claro, que nosotros en infantiles comentámoslo moitas veces, sabes? Xogan moi ben a fútbol sala porque nosotros traballamos de fútbol sala sempre todo, sabes? Con balón intentamos que os chavales que ao final que xoguen. Pero en infantiles encontrámonos con hándicap de que hai moitos equipos de fútbol e físicamente non competimos. Nada, facemos bons partidos, non nos meten goleadas ni nada, sabes, estás competindo e os equipos rivales din: "Joder, xogades ben a fútbol sala", pero non faltanos ese, digamos, paso, sabes, que son moi pequenos. E queiras que non, condiciónate. En cambio, en cadetes, que se iguala o corpo, pois aí é onde vemos a diferencia, é onde, pois por suerte, pois estamos casi sempre aí peleando por cousiñas. Bueno, falabas tamén do juvenil A de División de Honra, que non hai que esquecer que quedou campeón de Liga, revalidou o título, ademais, bueno, compiteu entre os oito mellores de España. Que nota lle pos? Facía a mesma pregunta a Ana, un pouco acabando a temporada, casi pregunta obligada, que nota lle pos a tempada da base este ano do Burela? A tempada da base, se puidera poñer un 11, poño un 11. Non é porque esteñamos nosotros aquí, no, pero que é verdad. Somos Burela, temos que saber onde estamos. Estamos competindo contra ciudades moito máis grandes que dispoñen de moito máis cativos, e moitos máis chavales donde máis escoller, e nosotros, oye, somos o que somos. Estamos todo, como che dicía antes, todos os anos competindo aí por campeonatos galegos contra os mellores equipos de Galicia. Por algo estaremos facendo ben. Un pouco broche foi este título do Sí, aparte, ¿no? Nada máis na casa. Este equipo, a verdade é que merecía, e porque xa che digo, desde levaba varias finales perdidas de torneos o ano pasado da Copa, vale? E desde o primeiro momento que tuveron unha liga de 16 equipos por toda Galicia, é un equipo que é todo de primeiro ano, quitado o capitán Sergio, que é de segundo ano. En juveniles xogas contra equipos de terceiro ano que che exigen moito máis físicamente. Na liga quedan segundos clasificados, eles, sabes, porque tuvemos varios, xa che digo, que é unha liga larga, seis viaxes a Ourense, seis viaxes a Vigo, a Pontevedra, que se fai moi largo. Este chavales xa ten moitos, xa están en primeiro de bachiller, xa teñen que dedicar moito tempo aos estudios. Moi raro faltaban entrenamientos. Sabes, podía estar entrenando semanas con 14, 15 juveniles, que eso que es que non, pois tamén che permite facer moitas cousas, pero o mérito é todo deles. E a Copa, desde o momento que lle dixemos que viña que nos concederon a fase final, dixeron que querían disfrutar dela e que querían ir a por todas. E de feito, están aí os dous partidos. Non se lles pode poñer un pero, ao contrario, é que o deron, vaciáronse e deron todo e tuveron o premio ao final. Merecido. Sí. Según dis, bueno, a canteira sempre é fundamental facer a secuencia, non? Ver como vai ser o ano tamén siguiente, en este caso, como dis, pois moito futuro ten tamén o juvenil nas próximas edicións con este juvenil B. É que estes chavales do juvenil B moitos xa xugaron este ano moitos minutos no juvenil que quedou no juvenil División de Honor e foron xugar tamén ao Campeonato de España e xugaron minutos e minutos. Moita parte da consecución da liga do juvenil A tamén é parte dos chavales do B, porque cando hai lesións, cando hai sancións e todo eso, pois tiramos deles e responderon sempre. Bueno, Cristian, pois noraboa por esa tempada de base con tantos éxitos, con ese juvenil A campeón de Liga, con ese título do juvenil B, ese título tamén do cadete, coa internacionalidade de Nito. Tamén hai que destacar. Con moitas cousas positivas, non?, que falan do voso traballo. Noraboa por esa tempada. Gracias. Bueno, pois gracias por estar aquí en Xogo Bonito, polas veces que viñestes os dous ao largo desta tempada. Un placer tervos aquí os dous. Igualmente. Pois despois de falar de fútbol sala con Ana, máis con Cristian Fustes, imos falar agora de fútbol, como dicíamos na introducción do programa, pois outra boa nova que nos deixou, neste caso, a Sociedade Deportiva Burela. Como sabedes, pois o cadro burelés, o senior, quedou campeón de Liga na segunda autonómica, o que significa que pois a vindeira tempada vai militar na primeira autonómica, o ascenso de categoría. E, bueno, ademais desa brillante pois consecución do título de Liga, pois de momento as cousas na Copa Diputación, na competición do CAO, pintan tamén moi ben, porque o equipo burelés foi capaz de desfacerse do Fonsagrada no campo contrario. Además, un partido disputado en Fonsagrada a partido único, empataron a 1 os bureleses ao final do tempo regulamentario e conseguiron nos penaltis o pase para a final do campeonato desa Copa Diputación que se vai disputar no Ángel Carro, ademais de Lugo, pois un escenario bonito para xogar ese partido decisivo. E creo que xa temos ao outro lado do teléfono ao capitán da SD Burela, a Marcos Vázquez. Boas tardes, Marcos. Hola, que tal? Bueno, enhoraboa por esa clasificación para a final da Copa. Viñades aquí, Jairo máis ti, dos xogadores do equipo, bueno, comentabades que, bueno, pues que se iba a xogar esa Copa Diputación un pouco. Bueno, coa perspectiva de facelo ben, pero sen moitas pretensións, e finalmente, bueno, pois o equipo deu batalla, non? Sí, a idea era participar, por levar dunha maneira, por decirlo así, dunha maneira simple, suave, con os entrenamientos mínimos para competir de maneira máis digna, e vendo a ver que nos deparaba, sabes? Bueno, aí estamos. Bueno, ese Fonsagrada 1, ese de Burela 1, como foi o partido? A ver, foi un partido duro porque, bueno, un campo artificial, a última hora da tarde dun domingo, bueno, dábase un viaxe moi largo, entonces, bueno, a primeira parte eles foron moi intensos, puxéronse por diante, podíamos empatar rápido. Depois na segunda parte eles xa, sí que é verdad que era un equipo moi ben traballado e ordenado, pero baixaron físicamente e houve máis posesión por parte nosa, sin demasiadas chegadas, bueno, eso, teño que dicir o típico que empate justo. Nos penaltis como foi? Resultou un poquiño decisivos os porteiros ou como foi? Mira, pois foron decisivos os porteiros porque o porteiro deles fallou o sexto penalti. Pero do resto, ese foi super decisivo, pero do demais meteron todos. Cando foi tirar o sexto penalti o porteiro deles, pois botou no fora e acabouse, así que foi decisivo, sí. Sí que, bueno, ainda houve que esperar para saber o resultado. Bueno, agora, final, como dicía antes, no Ángel Carro, no Anxo Carro, que é, pois, imagino que bonito para vos xogar nese escenario. Sí, eu que me acorde, creo que só xoguei unha vez. Sí que é verdad que estando acostumbrado a xogar na Marosa polas dimensións, pois xa tes unha idea, ou nun campo como o de Lago, pero xa eso lle metes pois todo o que rodea, tanto con o equipo de segunda división, as gradas, bueno, todo acabar con Ángel Carro como con todo o que significa, pois, ai, eu creo que sobre todo a xente máis nova, pois ten que ser un antes e un despois para eles para seguir nesto do fútbol con toda a ansia para chegar ao máis lexo posible. Está claro. Un premio, non? Para vos con esa temporada tan regular que fixestes. Sí, realmente sí que é un premio. É o que vos comentábamos, Jairo, eu, aquilo que estuvemos por aí, pois a Copa, ao final é a Copa dos equipos da zona máis baixa das categorías provinciales, pero, bueno, hai 50, 60 equipos que forman parte desa Copa, se chegan dous, pois teñen o seu mérito, entón eu creo que hai que disfrutar deso. Todos os que participen na misma, e, oye, pois, con toda a deportividade do mundo, que gane o mellor, e que sexa unha tarde agradable e que todos disfruten, pois, da suerte de xogar no Ángel Carro, está claro. E o rival vai ser o Brollón, non? Da Pobra, que bueno, que é un equipo tamén acostumbrado, non quizá acostumbrado a xogar en varias categorías superiores como o Burela, en preferente, por exemplo, pero que sí é un equipo que suele estar en segunda, primeira regional, primeira autonómica moitas veces, non? Sí, vai a ter un nivel alto, seguro. Teño claro que van a competir, bueno, que vai ser moi difícil. Tamén teño claro que se nós facemos o que temos que facer, os minutos van a xogar a favor nosa. Eso teño clarísimo polo que comentaba antes das dimensións do noso campo. Home, no, xoguei en Brollón fai por muchísimos anos, non sei como era o campo, pero bueno, creo que o van a notar. Se máis pequeno, sí, bastante máis pequeno que Marosa, sí. Sí, pois aí está, eu creo que eso. Pero bueno, veñen de xogar co Chantada, que é un campo tamén de dimensións grandes e artificial, e empataron, así que vai ser difícil, sabes? Vai ser difícil. Bueno, Marcos, pois a disfrutar dese partido no Ángel Carro, a disfrutar do campo, a disfrutar da final e se pode ser pois tamén a traer a Copa Diputación para Burela. Vale, pois moitas gracias polos ánimos e esperemos que o lunes esteña por aquí. Un placer, Marcos. Gracias. Gracias. Pois despois de falar de fútbol, sala máis de fútbol, rematamos co programa de hoxe, rematamos tamén Xogo Bonito por esta temporada 2017-2018. Agradecervos como sempre a compaña, que esteades aí escoitándonos e nada máis, moitas gracias pola vosa atención e que pasades un bon verán. Radio Burela, 107.7 FM.